Ola de novo. Cando hai un incendio preto da nosa casa, do cole ou dun lugar con moitas árbores, é importante manter a calma e poñerse a salvo. Por iso, vou darche algúns consellos que te axudarán moito. Queda para aprendelos todos. Se ves lume e fume preto de ti, afástate todo o que poidas e vai cara a un lugar máis seguro. Se o lume non che deixa afastarte, entra na casa, no cole ou en calquera edificio afastado. Pecha portas, ventás e persianas. Agáchate para poder respirar mellor. Se hai moito fume preto, respira polo nariz cubrindo cun pano mollado. Axudarache moito. Pide sempre axuda a unha persoa adulta. Escoita con atención e fai caso do que che diga. Non te preocupes, axudarache a tranquilizarte e coidarte. Se o lume prende na túa roupa, non corras. Cúbrete cunha manta ou roda polo chan mentres tapas a cara coas mans. Non uses auga para intentar apagala. E lembra, o máis importante é manter a calma, escoitar con atención e pedir axuda cando a necesites. Así poderás coidarte e axudar tamén as demais persoas. Vémonos pronto para seguir aprendendo en compañía. Ata pronto!